Non houbo sorpresas. Na volta á actividade, os mariscadores de Noia atoparon as autorizacións tal e como as deixaran a principios de xaneiro, cando pecharon a campaña para darlle un respiro ao mercado tralo Nadal. Constataron nesta reapertura a presenza de abundante marisco. Mais ou menos xa sabíamos o que había, o que quedaba, e máis a zona que íbamos traballar, así que máis ou menos xa se sabía o que se iba a facer. Siga vendo máis ou menos o que quedou, a calidad é parecida. Solo que agora estar traballando na zona de arriba, pois o berberecho menga un pouco en calidad, pero ben. Bueno, o que se esperaba, máis ou menos. A ver, ahora o importante é o precio. Tamén destacaron a boa calidade, especialmente da ameixa, posto que na zona onde están a traballar o berberecho é máis pequeno que antes o peche. Tamaño normal, unha cousa normal. Bueno, arriba era onde tiña máis tamaño o berberecho e agora está vetado para a cría do ano que ven. Entonces, aquí abaixo é máis pequeno, hai ameixa, que este ano xa non houve moita, pero bueno, vai habendo ben, así que, de momento... Fina, japónica pouca, babosa aquí abaixo nada. A pesar das boas impresións desta primeira xornada, a evolución da campaña dependerá dos prezos que acade o marisco nas vindeiras semanas. O máis importante ao final, a ver, o produto hai, agora o importante é a ver o precio. Pero ora os precios á volta poden ser os que sean. Ora algún cambio vai haber e depende deso, non de outra cousa. A intención da confraría é prolongar a actividade ata mediados do mes de abril.